Eu son fundamentalmente xornalista, entón os meus libros están todos relacionados co xornalismo, ben grandes entrevistas ou ben conversas. Teño un que titulo Laxeiro, Colmeiro e Torres, tres pintores históricos de Pontevedra. Escollo un fragmento dedicado a Laxeiro precisamente porque no momento de facer esta grabación estamos no 100º cabo dano do seu nacemento. As miñas conversas con Xosé Otero Abeledo, o que todos coñecemos pola súa sinatura de Laxeiro, foron moitas nas distintas etapas da súa e da miña vida e nos escenarios máis diversos. Lembrábame el algo que para min era un recordo tan afastado que se perdía na memoria dos tempos. Decíame que ti eras un rapaz moi traveso que sempre andabas polo café do teu pai, o Derbi de Vigo, e máis dunha ocasión debusei a túa cabeza sobre o mármore das mesas do bar. Eran debuxos de vida efímera, xa que pola noite os camareiros, con auga e con un pouco dese xabón áspero da posguerra, lavaban as mesas, non sen certo enfado, pois os pintores éramos os que máis as manchaban. Eses debuxos non só partían da miña man, senón tamén dos compañeiros de tertulia, daquel faladoiro onde estaban Urbano Lugrís, Mario Fernández Granel, Maside, Carlos Sobrino e tantos outros. Daqueles tempos de neno, lembra Laxeiro, de neno, claro está, cando elo era, lembra que lle gustaba facer debuxos e que non era alleo á poesía, todo elo fomentado pola mestra, doña Teresa López, e que fora a primeira persoa que atopou no rapaz, neste rapaz que era Laxeiro, unhas dotes especiais para a creación artística e polo que foi cautivado espiritualmente falándolle da obra dos pintores españois de máis sona na historia, como Velázquez ou Goya. Na mente de Laxeiro, cando falaba da súa nenez, xurdían persoeiros da realidade, pero tamén a súa fantasía era moi grande e xurxían outros nados que sempre ían ao seu carón, tanto na súa vida como na súa obra. Xentes como o taberneiro Tacán, que, según dicía, pola noite convertíase nun enorme moucho e metíame medo. Ou a tía Carmela, que, tamén decía el, sempre andaba a fuxir dun demo que a perseguía. E logo citábame tamén a Ramón Pirole, que tiña unha longa barba prateada e vivía no palleiro da nosa casa.